Hola, chamo Malverde y volvemos otra semana máis que a sección Non os estreses. Esta semana vamos a falar das diferencias entre sexo e xénero. Son dous aspectos dos que xa estuvemos falando fai dúas semanas no vídeo de sexualidade. Dixemos que definían a nosa identidade. Primeiro vou a falar do sexo. Aquí tedes unha imaxe que acompaña a miña explicación. Por tanto, sexo biolóxico son as características fisiolóxicas, anatómicas e biolóxicas que definen as persoas como homes, mulleres ou intersexuales. Falando dos intersexuales, se vos interesa, faremos un vídeo sobre isto máis adiante, así que podedelo ver. En cuanto ao xénero, son aqueles comportamentos e actitudes que a sociedade considera que son apropiados para homes e para mulleres. Xa sabemos que a sociedade é moi binaria, solo considera que hai dous sexos, homes e mulleres. Por eso sempre, cando falamos de xénero, falamos de isto. No xénero temos que ter en conta dúas cousas que son moi importantes. A identidade de xénero e a expresión de xénero. Primeiro, a identidade de xénero é o xénero co que nos identificamos internamente. Como nos sentimos. Mentras que a expresión de xénero é como manifestamos o noso xénero. É dicir, como nos vestimos, o tipo de películas que vemos, os videoxocos que xogamos. Hai moitos tipos de xéneros, pero nos vamos a falar de cinco. O primeiro xénero do que vamos a falar é o xénero femenino, que é asignado a muller ao nacer. Supónse que son débiles, dóciles, son totalmente pasivas. En canto ao xénero masculino, supónse deles que son fuertes, son activos, son agresivos, non poden mostrar os seus sentimentos, en cambio o xénero femenino sí que mostra os seus sentimentos. Despois, temos o xénero andróxeno, que cando unha persona se identifica con características do xénero femenino e o xénero masculino, é dicir, que as combina. Por exemplo, eu considero unha persona andróxena. Eu teño unha camiseta de SES, moi bonita, ella de pico, que me enseña as tetitas, que pon non son fada. Ou sempre escribo co bolígrafo de color rosa ou violeta. O cuarto xénero, recordo-vos que tedes aquí unha imaxe que vos está ensinando os cinco tipos de xénero dos que estamos a falar. O cuarto xénero, como dixemos, é o xénero fluido. Que é aquel no que unha persona cambia a súa expresión de xénero actuando ben como muller ou ben como home, dependendo do contexto no que se atope. Xa sei que é complicado, pero bueno, quedadevos con que pode actuar como muller ou pode actuar como home. Eso dependendo de onde estea, da situación na que estea. Por último, vamos a falar do transxénero, que é unha persoa que non se identifica co xénero que lle asignaron ao nacer. É dicir, cando nace un bebé con xenitais masculinos e críano como un neno, pero realmente dase conta e sinte que é unha nena. Vale? Espero que vos quedara todo claro. Si tedes alguna dúbida podedes comentar. Si vos gustou o vídeo, dadle like e suscribidevos. Vale, María.